Cunha ovación recoñecíase o gañador do Campeonato Internacional de Baristas de Foz, Mohamed Chairi, que recibía o premio de mans do deputado de Recursos Sostibles. O mozo marroquí chegou hai uns anos a Mariña e está formándose no IES de Foz. La experiencia es increíble. Yo ya llevo 3 años soñando para competir en este campeonato y nada, lo preparé, lo soñé, lo preparé y lo logré hoy. Al final esto es mi pasión y estuve, por ejemplo, más o menos 3 meses preparando el campeonato, pero la idea en mente ya llevaba dos años en mi mente. Hoxe tivemos, pois, ao final, un podio plagado, non, dunha multidiversidade cultural que é a realidade, que estamos encantados de que así sexa, e historias vitais como a de Moja, non? Ese arraigo que está collendo aquí despois de sufrir o indecible e conseguir formarse, vir a Foz, ser ganador dun campeonato é un exemplo para todos nós. No caso do certame de cata de cafés, a gañadora foi Jordana Portela, do CIP Carlos Orosa de Pontevedra. Os campeonatos internacionais de baristas de Foz celebráronse durante 3 días e mentres os participantes presentaban as súas propostas de elaboración de cafés, os estudantes do Centro de Formación Audiovisual encargábanse do streaming que fixo posible que o encontro se puidese seguir en directo desde calquera punto do mundo. Unha simbiose perfecta na que estes alumnos e alumnas, tanto de escolas de hostelería de España, Portugal e Italia, como os do Centro da Deputación, amosaban que están preparados para saír ao mercado laboral. Porque xa sabes como é a situación, poste nela, e non é o mismo que se nunca estuveches nalgo así ou se non participaches. Eu creo que estas prácticas son moi útiles para o futuro. Y creo que lo más gratificante de todo este concurso es que finalmente es todo un proceso donde conoces personas, donde te codeas con los mejores y que ya te das una visibilidad diferente para el mundo. Entonces, bueno, es un comienzo, entramos hasta ahora al mundo del café y a disfrutarlo. A presidenta provincial comprobou in situ como os estudantes de segundo de realización poñan en práctica os seus coñecementos. Carmela López, que se achegou ao IES de Foz para seguir o desenvolvemento dos campeonatos, tamén se converteu en alumna por uns intres para elaborar un saboroso café seguindo instruccións profesionais. Despacito, movimiento envolvente. Así, muy bien. Sí. Esta misión en directo foi a última práctica nun escenario real do alumnado de segundo de realización do Centro de Formación Audiovisual. Tiñamos unha rotación, entón en cada barista tiñamos cada un posto, entón íbamos pois ao mellor unha cámara máis amplia, unha cámara máis de planos cortos, ao mellor estábamos no control de realización, pinchando as cámaras ou realizando inclusive, ao mellor descansaba, estabas coa autónoma, pois iba rotando un pouco, axudando os compañeiros, sempre atenta ademais o que pode ir pasar, porque ao mellor de repente unha cámara apágase, tens que axudar a alguén ou tens que levar calquera cousa e tens que estar sempre atento. O fan durante 3 días nun traballo intenso con a sensación e coa presión de que hai un público aquí vendo, que hai unha emisión. Entón, realmente é unha experiencia absolutamente real de produción e de realización en vivo que peñes de maravilla para o final do curso. É un colofón perfecto para estes rapaces que marchan agora de prácticas a semana que ven e que empezan a traballar nas empresas. É un auténtico privilexio e que non sería posible este campeonato sin eles. E non tería a repercusión internacional que ten se non puidéramos emitirlo en directo como se está a facer gracias aos medios públicos da Deputación de Lugo. Ademais da misión en directo, a Deputación colaborou cunha achega de 3.000 euros para a celebración dos campeonatos.